Equipo, benvidos a xuño. Vamos a aproveitar o bo tempo para entrenar ao aire libre. Para hoxe, vamos a entrenar co noso propio corporal ou podemos añadir un peso extra, como pode ser un chaleco lastrado. O entrenamento de hoxe vai a constar de 8 exercicios nos cuales vamos a facer 4 rondas e vamos a facer 30 segundos de traballo e 10 segundos de descanso. Rematando cada ronda, descansamos 2 minutos. Vamos allá.